Dende hai 10 anos, o Concello de Caldas busca unha solución para a construción do novo centro de saúde. Ante os continuos rexeitamentos da Xunta, o Goberno local non atopa máis solucións e por iso séntese obrigado a comunicarlle aos veciños todas as propostas que levou ao Sergas e que foron rexeitadas. Durante bastante tempo se ofertaron unha e outra finca, varias fincas ao Sergas, e foron todas elas rexeitadas ata o punto que, se lle remiteu unha carta ao conselleiro indicando que se lle ponga a súa disposición todo o pobo para que diga en que sitio en concreto quere e a vamos a adquirir. Se lle fai un resumen histórico das ofertas que foi habendo e tamén dos motivos polos que creíamos que cada unha destas fincas era idónea, non? Ata 7 propostas foron rexeitadas por Sanidade e só unha delas podería ser adecuada, pero emendando unha serie de dificultades. O rexedor solicitará entrevista ao xerente do Sergas para indicarlle que o Concello atópase nunha boa situación económica e que están dispostos a mercar e adaptar a finca que eles escollan, pero que non o farán sen un compromiso firme de que o proxecto se levará a cabo. Eu quero adquirir a finca, pero co compromiso firmado en documento de que se vai facer centro médico, que non quero que volva a pasar o da finca da Tafona, non? Que mercamos unha finca que se lle cedeu, que durante 7 anos lles valeu, en algún momento incluso apareceu no orzamento con partida presupostaria para a execución, nunca se fixo e agora din que a través dun cambio normativo que esa finca non lles vale, non? Bueno, non queremos volver a mercar outra finca e que dentro de 7 anos nos volvan a decir que non lles vale. A falta dun novo centro médico está provocando colapso no centro actual de Caldas, no que faltan servizos e especialistas. O alcalde opina que os motivos que lle dan para rexeitar as propostas son excusas, xa que non é un problema só do Concello de Caldas, senón que para a Xunta a sanidade non é algo prioritario.